Como buscar no catálogo colectivo do Patrimonio Bibliográfico de Galicia. Cuarta parte, a miña biblioteca. Ata aquí vimos como buscar no catálogo e identificarnos como usuarios, pero se o facemos poderemos ter máis opcións. Para iso temos que ir aquí en iniciar sesión e se non temos aínda o usuario e contrasinal hai que darlle aquí a rexistrarse. Unha vez cubertos todos os datos, dámoslle a aceptar os termos e condicións, a non son un robot e finalmente a rexistrarse. De seguido o que temos que facer é revisar o noso correo electrónico para confirmar a conta tal como nos di nesta mensaxe. En canto temos o noso usuario creado, xa podemos vir aquí e iniciar sesión co usuario que teñamos. Dámoslle a aceptar e xa vemos que agora xa temos aquí a nosa identificación. Agora que xa estamos identificados xa podemos consultar a nosa biblioteca, pero non nos vale desde aquí, dende a consulta ao catálogo colectivo, sino que temos que ir a Galiciana ao inicio de todo, que xa aparece no menú a miña biblioteca. Aquí podemos consultar as buscas e os resultados que nos pareceu interesante guardar nalgún momento. Como se fai? Pois ben, imos aos poucos. Para ver as buscas guardadas, imos facer unha consulta e unha vez feita, dende aquí, podemos guardalas onde tamén podemos poñerlles un nome se o desexamos. Nesta pantalla de buscas, que tamén podemos consultar dende a miña biblioteca buscas guardadas, podemos ver os seus resultados ou eliminar a busca que non nos interese. Despois de facer unha consulta, tamén temos a opción de guardar algúns resultados concretos que nos interesen. Escollémolos e logo exportámolos a unha bibliografía que xa teñamos feita ou creamos nós unha nova. Entre as feitas temos os favoritos e os últimos rexistros visitados. Os favoritos son unha bibliografía xa creada na que nós podemos ir engadindo aqueles documentos que teñan especial relevancia para nós. Así que unha vez seleccionados, o que temos que facer simplemente é escoller exportar a favoritos. Dentro da bibliografía podemos subir ou baixar as obras en función da importancia que lle deamos. Os últimos rexistros visitados vense desde o menú da miña biblioteca e xa os crea o propio programa. E son aqueles que abrimos na última sesión da miña biblioteca, é dicir, que visitamos unha vez e estivemos identificados. Se o que queremos é engadir os resultados escollidos a unha bibliografía que teñamos creada anteriormente, simplemente damos a engadir seleccionados a bibliografía que nos pareza máis oportuno. Pero se o que queremos é crear unha nova, entón temos que ir ao menú de inicio, a miña biblioteca, entrar en miñas bibliografías e dende aquí darlle a nova lista. Dámoslle un nome a esa nova bibliografía, unha descripción e unha orde dentro das nosas bibliografías. Aceptamos e xa vemos aí a nova listaxe. Non obstante, se queremos engadirlle resultados porque de momento está baleira, teríamos que facer novamente unha consulta e ir engadindo os seleccionados á bibliografía como fixemos antes. Tamén dende a miña biblioteca, as miñas bibliografías, o que podemos facer é eliminar a que non nos interese dende aquí ou ben editar, modificar aquelas que creamos nós. As de favoritos e últimos rexistros visitados, como xa as crea o programa, non podemos eliminalas. Se modificamos, damoslle a editar, podemos cambiarlle o nome, a descripción ou a orde. Lembramos que tamén se poden facer buscas de documentos do noso patrimonio no catálogo colectivo do Patrimonio Bibliográfico Español, filtrando por Galicia. De todos os xeitos, ante calquera dúbida ou problema, sempre pode poñerse en contacto coa Biblioteca de Galicia.